La Xunta estudia o tema con cariño e con moito mimo e con moito respeto, xa que estamos falando de nenos moi cativos. Mientras las autoridades locales piden generosidad a los padres, o Lo que pediría era discreción e aos pais un pouco de entendemento porque hai dereitos de menores polo polo medio. El conflicto ha puesto al colegio Manuel Rivero de Lalín en el objetivo. La decisión de unos padres de no enviar a sus hijos a clase para forzar el traslado de un menor a un centro de educación especial ha desatado un debate que se creía superado, a inclusión en las aulas. Outro lado da inclusión está a exclusión, polo tanto, a posibilidade de sentirse marxinado, de vivir a marxinación como unha exclusión respecto de outros que son os seus iguais. Unha sociedade sana ten que favorecer a integración dendueido educativo da que das persoas, da que que teñen pois dificultades de todo tipo. E xunto a isto tamén hai que evaluar as cuestións concretas de cada caso. Desde la Xunta recaban informes e desde o centro prefieren guardar silencio. La dirección insiste en que la situación a día de hoy en el aula es normal. En este momento todos los niños están en clase ajenos a este conflicto que tamén quieren obviar por parte de la dirección del centro e tamén de Lampa. Esos padres que en su momento decidieron no enviar a sus niños a clase, ahora sí Se retractan en cierto modo... ...y aseguran que no quieren perjudicar a este alumno. Estos padres aseguran que velaban... ...por la seguridad de sus hijos... ...al intentar acelerar un traslado... ...que según ellos ya se estaba estudiando... ...sin embargo han cambiado de idea... ...y han vuelto a enviar a sus hijos a clase. La situación absoluta normalidad... ...los propios fillos eh, estudian en ese centro... ...también preguntéis personalmente... ...fale con padres, fale con la dirección. La LOE y la LONCE obligan a los centros... ...a integrar a los alumnos... ...incorporando los recursos necesarios... Neste caso, un cuidador se ocupa del menor. Do que estamos a falar é de ter non só so sensibilidade, non só so coñecemento, senón tamén actitudes, comportamentos que posibiliten o máximo eh, a inclusión escolar, a inclusión educativa, que prolonga o escolar, e a inclusión social. Para a pedagogía, o problema de un solo niño é un problema que debe asumir toda a sociedade.